Pois, se vos parece a todas e a todos, xa que estamos en hora e vemos que a xente se vai incorporando, e Pilar tamén xa anda por aquí para eu non roubarlle moitos minutos, pois a mañá falábanos Alba, Olga e máis Marta, e preguntaba tamén Antonio por aí o tema do contido do currículo, que sempre o temos aí en riba, e que tamén sabemos que o temos que atallar, inda que se sinta, non? Como decía Alba. Inda que tamén sabemos que hai moitas docentes, igual que moitas que estades por aquí, moitos, e sabemos de vós, ou estamos entretecidos ou enredados pola rede, hainos e somos docentes as de lingua e literatura e outras de outras especialidades con moita enerxía. Pois hoxe tamén traemos aquí a unha docente moi enérxica, pola rede é coñecida como a Profa ou como a Pilar Ponte, tamén podería ser coñecida como Enredándonos ou Tecendo, para a xente da costa que nos gusta. É profe de Lingua e Literatura Galegas no IES da Pobra do Caramiñal. Leva xa ali, cando menos, máis de 10 anos, creo, non, Pilar? Este é o décimo, este é o décimo. Aí o tiña calibrado. Ano, pero isto facemos a década. Un repasiño así moi rápido de Pilar é que estivo e está aínda en proxectos como 21 días co galego, primeiro tecendo a 21 persoas, despois tecendo a outros centros e ata acabou enredando a Secretaría Xeral de Política Lingüística, que na súa páxina, cando a fun visitar para preparar esta breve presentación, dicía que era a promotora, ainda que despois falaba, bueno, fala parágrafos máis abaixo da achega dende o IES da Pobra do Caramiñal e de Pilar. Tamén anda Pilar tecendo ou teceu fíos o ano pasado nun momento tan complicado para nós, para dende as nosas casas, achegarnos ao noso alumnado, pillando, como sempre, a Consellería en Cueiros, e pois ela foi a promotora de aulas galegas, enredando a diferentes profes de diferentes materias e lanzando propostas. Froito dese traballo, pois tamén tivo unha serie de premios, como o Premio da Cultura Galega de Lingua e o Premio Rosalía de Castro de Iniciativas Normalizadoras no 2019, tamén neste momento, tamén dende hai xa varios anos é colaborador, é dicir, desde o seu nacemento do suplemento cultural do Faro Cultural do xornal Faro de Vigo, e neste momento tamén anda enredada polas ondas e co Galicia por diante, da Radio Galega. Hoxe traemos a Pilar para falarnos de programacións, de currículo e de unidades didácticas, baixo o título de O equilibrio dos bloques da materia na programación e nas unidades didácticas. Para nós, levamos xa varios anos tamén desde a Viga Ensino e dende a SPG contando con ela para as xornadas de lingua, chegando propostas didácticas e tamén para a formación de docentes que están empezando o seu traballo no ensino, pensado máis de cara probablemente ao proceso selectivo das oposicións, pero tamén no que participan docentes en activo e no que as valoracións sempre son moi boas. Entón, pois nada, para algunhas persoas que xa me estades comentando que estades ca sobremesa do café e ca pantalla con Pilar esperando a Pilar, pois deixo-vos aquí acompañándos a sobremesa. Cando queiras, Pilar. Moi ben, en primeiro lugar, boas tardes a todo o mundo. Tocoume o lado feo da xornada. Antes que nada, gustaríame sinalar o feito tan importante por parte das entidades organizadoras de chegar a estas 30 xornadas. Non tivo que ser nada fácil o camiño, que unha iniciativa educativa, a marxe das institucións, sexa capaz de ter unha continuidade de 30 anos é algo do que temos que estar moi orgullosos. Eu sinto-me orgullosa porque algunha parte, levo moitos anos formando parte da SPG, agora son afiliada a CIGA e ademais, pois bueno, tiven a sorte de poder participar xa varios anos nas xornadas, pero de verdade creo que é moi de felicitar. Gustaríame neste caso felicitar, darlle os parabéns a Marta da Costa como persoa que neste momento non hoxe pois encarna esa traxectoria e esa loita ao longo de tanto tempo por xuntarnos, por termos actualizados en definitiva
por empurrar o que son as dinámicas da nosa profesión e do ensino da nosa lingua e da nosa literatura, non? Tócame o lado feo, porque sinceramente foi impresionante toda a mañá. Dende logo, para min foron impresionantes os relatorios, a mesa redonda estivo ben interesante. Despois, o que ven despois xa coñezo o programa e vos tamén a estas alturas tamén vai ser moi interesante. Eu espero polo menos que, bueno, entre o café vos resulte máis amena esta parte que me toca a min, non? Mirade, puxenvos aí no chat e se fadedes o favor, gustaríame que cubrísedes este cuestionario, así para que non vos dumades tanto, dixen a ver que podo facer para poñer esta xente a traballar. E que necesitamos que o cubrades para despois poder seguir en función dos resultados analizando. O que aí se contén, que son preguntas que fan referencia pois ás vosas preferencias en canto aos contidos do currículo, a como organizades o voso deseño didáctico para o ano, para o trimestre, para un pouquiño saber por onde tiramos ou que preferencias temos as persoas que estamos hoxe aquí. Mentres o cubrides, para non perder o tempo, sí que me pareceu interesante, tanto de cara ás persoas que xa estamos dentro do sistema público, como de cara ás compañeras e compañeros que se presentan ás oposicións, falan un pouquiño mentres, facer unha pequena introducción do que vai vir, non da LOMLOE, que xa está aí, porque posto que xa no curso 21-22 o que son os criterios de promoción xa van a estar vixentes e logo no 22-23 xa comezaremos co que é a implantación definitiva nas aulas, non? Bueno, en primeiro lugar, respecto ao que ven, algo que lle vai encantar a moita xente é que desaparecen os estándares, non? Desaparecen os estándares e os elementos curriculares volven a ser obxectivos, competencias, contidos, métodos pedagóxicos e criterios de avaliación. Realmente, o que é a estrutura curricular, polo que ponen, polo que temos de momento na legislación, é dicir, na Lei Orgánica do 3/2020, non? Do 29 de decembro, o que é a estrutura curricular seguiría sendo a mesma, coa diferenza de que desaparecen os estándares. O cal significa que os criterios de avaliación e os contidos vayan a ter unha alteración significativa. Eu gardo a esperanza de que sí que haxa, de que se aproveite a oportunidade para darlle unha certa volta á materia que viría moi ben, non? Igual que se vai facer noutras disciplinas. Despois, tamén aparecen as ensinanzas mínimas. Isto vai ser moi importante porque son os aspectos básicos do currículo que en relación tanto aos obxectivos, as competencias, os contidos e os criterios de avaliación. No caso de Galicia, como temos unha lingua propia, estas ensinanzas mínimas van ser o 50% do horario, van supoñer a aprendizaxe destas ensinanzas mínimas vai supoñer o 50% do horario escolar, co cal son fundamentais porque, aparte de que van ocupar o 50% do noso tempo didáctico, porque ademais despois van ser as que se teñan como fundamentais ou como mínimas á hora das promocións das convocatorias extraordinarias. Fixas o goberno, estas ensinanzas mínimas, escoitadas as comunidades autónomas. Algo que me pareceu bastante interesante é que aparece na lei a creación dunha unidade dentro do organigrama do Ministerio de Educación dedicada, bueno, ao que a coordinación coas comunidades autónomas na implantación, pero tamén na actualización do currículo, é dicir, unha unidade que estará dedicada, leo vos textual, que terá, entre outras funcións, contribuir á actualización permanente dos currículos que constitúen as ensinanzas mínimas. Creo que isto neste momento pode ser moi interesante, dada a rapidez
coa que cambia todo, coa que cambian os dispositivos de comunicación que a nosa materia lles afecta directamente, xa non falemos doutras materias como tecnoloxía, etcétera, que comprobamos como na actualidade están con currículos totalmente desfasados o que hoxe, por exemplo, no ámbito da informática. En canto o que é o desenvolvemento de competencias, os contidos de carácter transversal, polo que pon a LOMLOE, imos seguir igual, é dicir, hai que garantir o desenvolvemento integrado das competencias na etapa e a incorporación dos contidos transversais ao longo de todas as materias. Co cal, isto que soía ser algo difícil para moitos de nós de incorporar esas aprendizaxes transversais, ou máis que difícil, algo é un salto que moitas profesionais non rematan de dar, segue sendo aí un reto que imos ter que facer, vale? En canto á secundaria, poderemos seguir agrupando as materias por ámbitos, non se sabe ainda se nos mesmos ámbitos que agora ou haberá máis ámbitos. Dende logo, bueno, sabedes que neste momento xa se permite a integración por ámbitos. Por exemplo, este ano estamos dando en primeiro eso, estamos ensinando por ámbitos, e neste momento creo que son 5 as comunidades autónomas no Estado que xa teñen, que están dando docencia por ámbitos, en 4 delas sen ser optativa, senón de forma obrigatoria. Promocionarase con unha ou dúas suspensas e cando o grupo docente considere en secundaria a promoción, que considere que a promoción beneficia o desenvolvemento académico do alumnado, o alumnado poderá pasar de curso. Co cal, sí que se pode promocionar con máis de dúas suspensas. Logo, en segundo da ESO, haberá posibilidade de, ao final de curso, de que o equipo docente propoña a incorporación dunha alumna ou dun alumno a un módulo de FP básica, bueno, chámalle ciclo formativo de carácter básico, que ten que garantir a adquisición das competencias da ESO. Isto é moi importante porque automáticamente despois o alumnado vai obter o título de graduado en ESO. É dicir, o alumnado que vai a facer FP básica nas súas ensinanzas teñen que garantir que adquire as competencias da ESO porque despois o vai conducir á obtención do título de graduado en ESO. E, ademais, pode obter, di así, e a posibilidade de obter un título de técnico básico na especialidade correspondente de FP básica que estea cursando. Desaparece o PEMOR e volven a aparecer os programas, os PDCs, os programas de diversificación curricular a partir de terceiro de ESO para aquel alumnado que non estea en condicións de promocionar a terceiro. É dicir, o alumnado que en segundo non estea en condicións de promocionar a terceiro irá a un PDC que o conducirá a poder titular. O alumnado obtén o título de secundaria non polo número de materias suspensas, senón como xa estaba establecido, segundo adquira as competencias establecidas e acade os obxectivos da etapa. E as decisións sobre a obtención do título serán de maneira colexiada no grupo de profesorado do grupo. En bacharelato, en canto a bacharelato, aparece unha nova modalidade. Teñamos o de Ciencias e Tecnoloxía, o de Humanidades e Ciencias Sociais, o de Artes, e agora aparece unha nova modalidade denominada Xeral. Non atopei na legislación maior amontamento sobre ela, pola denominación supoño que será unha modalidade de bacharelato conducente a que despois podes elixir dunha maneira máis aberta a que titulación posterior te incorporas. Pódese promocionar cunha materia ou con dúas suspensas, pódese realizar o bacharelato en 3 cursos e para obter o título hai que ter avaliación positiva en todas as materias dos 2 cursos. Iso sí,
excepcionalmente, o equipo docente pode decidir que cunha materia suspensa un alumno ou unha alumna obteña o título, sempre e cando nesta materia non se producirse unha inasistencia continuada e non xustificada e se considere que acadou os obxectivos e competencias vinculandos a ese título. É dicir, que, porque neste momento pódese aprobar, neste momento, quer dizer, vaise poder aprobar cunha materia suspensa se non se produciu esa inasistencia e así o considera o grupo docente. Vale. Que me esquecín de dicirvos. Como sempre pasa que quedan despois as preguntas, non dá tempo a atender as preguntas, se vos parece ben, ides poñendo as preguntas xa no chat así xa nos podemos ir atendendo. A ver, vale, onde está ese cuestionario? Se comentaba dun menor peso dos contidos conceptuais, sería unha boa noticia desde o meu punto de vista, di aquí Esther. Sí, desde o meu tamén. A ver, o que sí que se di moi claro é que o que se busca é que a repetición sexa algo totalmente extraordinario. Para que las... vale, nada, xa vos puxa aí Olga, de novo a ligazón ao cuestionario. Entón, imos ver que isto do equilibrio dos bloques da materia na programación e nas unidades didácticas. Ben, como todos sabedes, na nosa materia de lingua e literatura temos 5 bloques de materia. O primeiro bloque, a ver, a numeración non ten nada que ver coa importancia nin coa orde na que se ten que afrontar a súa didáctica. Isto é moi importante porque despois comprobaremos que, aínda que se diga na legislación iso, despois sí que vai influir na decisión que moito profesorado toma á hora de organizar as súas ensinanzas. Ben, temos un bloque dedicado á comunicación oral, basicamente a escoitar e falar, un bloque dedicado á comunicación escrita, ler e escribir, un bloque dedicado ao coñecemento, ao funcionamento da lingua, todo o que ten que ver coa gramática, léxico, un bloque dedicado á sociolingüística e un bloque dedicado á educación literaria, á literatura. O primeiro problema co que nos atopamos é que a legislación di que nós debemos traballar no ámbito dun tratamento integrado de linguas no centro. E a primeira dificultade coa que nos atopamos é que a materia de lingua e literatura galega conta con 5 bloques e a materia de lingua castelá conta con 4. Porque no seu momento se considerou, espero que a min alegraríame moito, que isto se solucionase coa LOMLOE, que en castelán non era necesario ter un bloque de sociolingüística. Claro, isto bate un pouco coa realidade, é dicir, porque dende lingua galega hai que estudar todo o relativo á situación das linguas na sociedade, en concreto todo o relativo ao que é a situación de contacto de linguas nun territorio como é o noso, en cambio, dende a materia de lingua castelá non se ten que desenvolver como mesmo afondamento esa aprendizaxe. Pero en este momento está así, teremos que agardar o vindeiro currículo, que pode ser separado, como temos no caso de Galicia, para cada unha das linguas, ou pode ser integrado, como teñen, por exemplo, xa no País Vasco neste momento, non? Iso neste momento non o sabemos. Ben, unha vez que vemos que está esa cuestión así diferenciada, isto xa vai dificultar un pouquiño que o tratamento integrado de linguas, porque nunha das dúas linguas non se ven na necesidade ou na obriga de incluir unhas aprendizaxes sociolingüísticas que nos sí que realizamos
e que, aparte, dende a miña perspectiva, é moi importante realizar. Ben, deixademe un segundiño, vou ver como vai isto do formulario. Vale, cantas persoas estamos? A ver, contestaron 34 persoas, bueno, pois esperamos un poquinho máis. Entón, vou compartir pantalla e vou vos ensinar. Espera un segundiño. Vou vos ensinar. Ben, estades vendo os números do currículo? Non. Non? Non, non, Pilar, non se está vendo por agora. Vale, a ver. E Agora estás agora? empezando a ver no lateral da pantalla, vese a túa presentación. Vale, moi ben. Ah, sí. Estades, a ver, que o grando isto. Teríades que ver só unha táboa que é os números do currículo de Lingua Galega e Literatura. Sí, os números do currículo de Lingua Galega e Literatura, os bloques da materia, os elementos curriculares e despois o curso. Vale, non estades vendo máis documentos. Non, polo de agora non. Perfecto, no, perfecto. Isto que había que ver, vale. Moi ben. Bueno, tedes aquí unha táboa na que, bueno, é algo mecánico. O que fixen foi coller o currículo e ir mirando realmente como era a distribución de contidos, criterios de avaliación, estándares de aprendizaxe en cada un dos bloques. É certo que se miramos os bloques, podemos dicir, bueno, pero que o mellor teño un estándar de aprendizaxe que pois simplemente o Pilar, perdoa, comenta unha persoa no chat que o ven pequeniño. A ti incomoda ou non che fai xeito poñelo en proxectando a pantalla? é que eu vexo enorme, como proxectando a pantalla. Poñendo como a presentación de pantalla. Se me dis como o teño que facer, dime. Perdoa, Pilar, Sí, dime. interveño eu porque tivo agora Olga un pequeniño problema técnico para decirche que do Ai, que se pensei que era trata o problema era meu, vaya susto, dime. é a Dime. intervención a través do compartir a través do PowerPoint Pero a modo pantalla. en modo pantalla, Ai, que non estou no PowerPoint, pero espera. efectivamente. Imos ver, no OpenOffice un documento normal podelo compartir en modo pantalla. Espera un momentiño, xa Sí, sei o que vou facer. efectivamente. Es... Sí, espera, un segundiño. Xa sei o que vou facer. Vou facer unha captura de pantalla e vou colocar, e podo colocar a Tamén, captura no... Sí, se queres, Pilar, tamén abaixo tes un zoom abaixo na esquina inferior dereita, podes aumentalo un pouquiño e a mellor se foi un pouquiño máis grande. Veis abaixo que ten un 110% agora, pero podes xogar coa... xa, era o que estaba intentando. Así vedes mellor. Así vese mellor, sí. Vale, entón, no, vale, si con iso vedes mellor e podo ir aquí, podo seguir ampliando isto o que necesitades. Estádelo vendo ben agora? Sí, Pilar, vese ben. Vale, ben. Ben, esta táboa simplemente que recolle numéricamente o número de contidos, criterios e estándares de cada un dos bloques, vale? Entón, os que teñen asterisco son os estándares eh, digo, é o bloque que maior número de estándares ten en cada curso. É dicir, en primeiro da ESO, o bloque que ten maior número de estándares sería de ler e escribir, en segundo tamén, en cuarto tamén. Pola contra, en primeiro da ESO, o bloque que máis estándares ten é o de comunicación oral. E, curiosamente, en bacharelato atopámonos con que o maior número de estándares, pero con moita diferenza, está no bloque de comunicación oral, con 35, tanto en primeiro como en segundo. Fronte, por exemplo, os 13 e 10 que ten o bloque de funcionamento da lingua.
o cal pois chama poderosamente a atención, porque aínda que digamos, bueno, imos reservar segundo de bac para todo o que é o tema de preparar a Sabao, vale, pero aínda que nos vayamos a primeiro de bac, supoño ou deduzo que na imensa maioría dos casos non é o bloque de comunicación oral o que se dedica o maior peso da docencia. Pola experiencia que teño eu á hora de falar con compañeiros, compañeras, ou á hora de simplemente analizar o comportamento do meu propio departamento. Entón, teño aquí anotado, bueno, aquí sería o total, isto despois pasarei o documento, o que pasa que ainda lle estiven facendo modificacións agora pola mañá, o que sería, como agora non vai haber estándares, recollen aquí só de cada bloque o que sería o número de criterios de avaliación, de acordo? Entón vedes que, por exemplo, hai bloques como comunicación escrita que se manteñen inalterables ao longo de toda a etapa e outros que sí que van variando un pouquiño, non? Aquí chama a atención o de ler e escribir entre primeiro e segundo entre primeiro e segundo de bac. Cando Olga Desculpa, Pilar, pregunta sí, Lara Rozados se isto entraría na programación para preparar estas oposicións 2021 ou en diante, porque a convocatoria de 2020 atende al 11 aínda, e por outra banda sinalouse que sería para o curso 2020-21. Sería así, programar para este curso pasado? a ver, Mandeixa tamén por privado, por se a queres ler ti directamente. sí, vale, espera un segundiño que abro e miro o chat. Imos ver, isto é que, espera un momentiño, porque agora que estou compartindo pantalla non sei abrir o chat. Un segundo, a ver, Sen primeira problema. iso está claro, esta táboa vale para esta convocatoria de posicións, porque esta convocatoria de posicións, calquera das dúas táboas, vale para esta convocatoria porque os datos que hai nesta táboa fan referencia á realidade do currículo actual. É dicir, que poderían ser empregadas nestas oposicións. E a segunda pregunta era? Abre o micro, Olga. Perdoa, ia enganchada na mesma pregunta. Sería así, programar para este curso pasado? Eu non sei se isto igual Ana nos quere contar, porque comentou nos Canosa algo dende o sindicato, unha pregunta, Sí, porque é máis xeral, que non ten que ver só co que ti acabas de dicir que vai na liña da túa presentación. pois Entón, mellor que diga Ana vale, a información que tedes vos máis concreta. Eu, perfecto, con respecto a este punto concreto. claro, eu en todo caso, Ana, di ti o que Sí, saibas. eu case vos decía, Pilar, se che parece ben esperar a que ti remates, porque se non interrumpimos te non logo na Non te quenda de preocupes, preguntas. non te preocupes. Sí, Sí, vale, pois entón interveño. A ver se nos trasladamos esta pregunta á Administración por conta dunha actividade que estábamos facendo tamén de programación, neste caso en FP. E a resposta que nos trasladou a Administración é que hai que ter en conta que todo o que estea en vigor no momento de realizarse as oposicións é, digamos, o que hai que aplicar. Entón, tanto se podería facer a programación de cara ao ano que transcorreu xa, é dicir, o curso académico 2021, como no 21-22, en ambos casos facendo constar que é o que está en vigor nese momento. É dicir, que o problema non é para que curso se programa, que podría ser para calquera dos dous, sino que unha vez que se fai a escolla, pois hai que aplicar o que estea publicado nese momento. claro, eu sempre, porque nos cursos sempre xa hai a xente que non sabe se facelo sobre o curso anterior ou para o curso seguinte. E se digo, ti o que tens que mirar é que vas ter que aplicar para o curso no que ti se supón que estás. É dicir, se ti estás facendo unha programación para o curso 2021, os criterios de promoción van ser os do 2021, pero se estás facendo unha programación para o 21-22, xa tens que ter en conta os criterios de promoción que aparecen na LOMLOE. E, dende logo, estás facendo unha ou outra, o que está claro é que hai que citar a LOMLOE. Desde a miña perspectiva, claro. É dicir, hai que demostrar un coñecemento actualizado da legislación vixente. Aínda que non lle afecte en concreto
a esa programación que ti estás facendo. Efectivamente. Hai algunha pregunta máis? Sí, Pilar, temos outra, pero a min por un problema Mira, coméntanos María Laura Rodríguez Travieso, comentábanos tamén antes, Sí. cal é a túa opinión sobre a presenza de ámbitos en primeiro da ESO. Ela contanos que no seu centro xa están pensado nunha proba piloto para o vindeiro curso, en primeiro da ESO concretamente. No Departamento de Lingua Galega ven que é unha forma de rebaixar aínda máis a calidade do ensino e, ademais, reduce profesorado. Ben, eu este ano defendín no meu centro dar por ámbitos. O que pasa que realmente, a ver, nós estamos dando por ámbitos, pero non estamos dando por ámbitos. É dicir, o acordo foi que para favorecer o alumnado que realmente, e así foi, é alumnado que está vindo de quinto, porque o alumnado que este ano temos en primeiro da ESO é de quinto, non? É máis de quinto que de sexto. Está, digamos que funciona a nivel ámbitos que é o mesmo profesorado, pero realmente non estamos mesturando as docencias. O que é sobre todo coa materia de historia, non? Entre as linguas máis, depende tamén a persoa, somos 4 primeiros e non todos, digamos, traballamos da mesma maneira. Eu creo que eu polo menos en primeiro e segundo dar as linguas, dar polo menos o ámbito, as linguas que as dé a mesma persoa, a min pareceme un adianto e un aproveitamento moitísimo maior. Agora, cando a xente me di pero mira, é que non hai a mesma especialización, teño que dicir, é certo, é certo. É dicir, por desgraza, ao mellor vai parecer unha soberbia o que vou dicir, é que o vai parecer, é que vou quedar fatal, pero eu teño que ser sincera. Eu creo que as persoas de galego que damos lingua española, a ver, eu, por exemplo, claro que fixen a carreira na prehistoria, é que eu tive 3 anos de filoloxía española, de filoloxía hispánica. Entón, creo que damos con moitísimo máis rigor e con moitísima máis calidade castelán que as persoas de castelán que asumen nun ámbito dar lingua galega. Estando a favor dos ámbitos dende a perspectiva da integración das aprendizaxes, tamén é certo que previamente a iso o que hai que formar o profesorado. É dicir, eu estou a favor da ensinanza por ámbitos, igual que estou a favor da ensinanza por proxectos, pero primeiro hai que formarnos. É dicir, claro, non se pode estar dándolle a unha persoa unha formación sobre materias, por exemplo, no meu caso historia, sobre a que nunca tiveches unha formación, e moito menos unha formación da didáctica desa materia, da didáctica específica desa materia. Entón, ámbitos sí, pero con formación previa. E sí que é certo que aí tamén depende moito de como estean constituídos os departamentos e, bueno, hai que ser realistas, da ideoloxía lingüística das persoas que forman eses departamentos. Senón, tamén pode ser unha desvirtuación da materia. Comenta Laura Pilar que dixenlle cometer no chat xeral para todo o mundo, pero tamén dicirche que ela ve tamén que o profesorado non ten un nivel suficiente en lingua galega. Claro. Por iso decía eu, falaba eu do tema da preparación previa. Da preparación previa, porque eu estou no vendo. Estou no comprobando na práctica. Porque, bueno, eu dou un ámbito nun curso, pero logo dou ITI nos 4 primeiros, e dou oratoria en segundo, e, bueno, vexo o que hai. En algúns casos non por descoido nin deixadez, senón por algo que se chama descoñecemento. De que previamente hai que prepararse máis. Algo máis? Nada, se non biches o chat xeral, comenta ahora Ana Belén Crespo que por iso nos ámbitos pasa o que pasa. Ás veces hai alumnado en FP básica, por exemplo, que no ámbito lingüístico prácticamente non dá lingua galega. Claro. Claro. A ver,
Vamos ver, os ámbitos, na teoría, os ámbitos están moi ben. A min, por exemplo, eu sempre que dei, as veces que me coincide dar PDC, eu estiven encantada. E gústame traballar no ámbito porque que é moi cómodo, integras as dúas linguas. Para min é unha práctica educativa moi proveitosa fronte a ter as dúas linguas por separado. Que iso non significa que eu dé as dúas linguas ao mesmo tempo, pero sí que é certo que estás continuamente facendo referencia a outra lingua e logo non tes que volver a repetir iso do que fala o Til, de estar falando do mesmo con outra terminoloxía ou simplemente falando do mesmo dúas veces. E iso fai que aproveites moitísimo máis o tempo e a materia e relacionen as aprendizaxes. Pero previo a iso ten que haber unha preparación do profesorado que vai impartir o ámbito. E xa non faremos, ademais, integrando unha materia como xeografía e historia. Insisto, eu é o terceiro ano que dou xeografía e historia e agora vou xafando, pero a base de moitas horas de traballo, porque en cada especialidade nós temos os nosos coñecementos e tes unha seguridade e unha soltura que non tes con disciplinas que non son a túa. Entón, se hai preparación, a ver, se houvese unha preparación previa, eu dende logo apostaría polo ámbito. E se hai unha vontade real de facelo ben, tamén apostaría polo ámbito. Sobre todo tendo en conta, non sei cal é a vosa experiencia, pero, por exemplo, no noso instituto o alumnado chega de primaria fatal. Resumindo, fatal, para non pararme en dar... Pero, insisto, depende moito tamén con que departamento de castelán teñades ao lado. Claro, por exemplo, se tes alguén que che vai dicir non, é que en castelán non podemos poñer esa porcentaxe en lingua oral porque en castelán que vas facer? Xa todos falan castelán. Claro, ti escoitas algo así, entras en pánico. É dicir, a ver, a lingua oral tense que traballar independentemente de que ti sexas nativo desa lingua oral. En todas as linguas do mundo hai unha formación en lingua oral, hai unha progresión no dominio da lingua oral. Ou xa simplemente con usar un determinado código xa solucionaches. Por iso que aí entra a vontade, sobre todo a vontade e o amor do que falaba Olga pola mañá, e logo entra o concepto que se teña das materias. Para prexudicar a outra materia, para iso non se pode montar un ámbito. Porque senón efectivamente pasa que despois chegan sen ter cursado unha das materias. Algo máis? Non? En principio non Vale. vexo así ningunha máis. Vale, entón, o que vos comentaba, vimos deixar esta cos estándares, vou vos ensinar o que é a dos bloques da materia, porque os bloques da materia vai seguir habendo bloques da materia. O que quero o que pretendo que vos fixedes é que no currículo hai claramente 3 bloques que están priorizados. O de comunicación oral, comunicación escrita e funcionamento da lingua. E lingua e sociedade e educación literaria, sobre todo, son os irmáns pobres. Que pasa? Que o que falábamos pola mañá, que pasamos de épocas, claro, eu xa falo da prehistoria para moitos de vós, en que había lingua e literatura como materias separadas, despois pasou a ser a literatura, estudarse coa lingua, e agora vemos que a literatura non é nin sequera, non supón nin sequera un 20% do programa de lingua e literatura. Mais, apunteino para acordarme. A colación do que falamos pola mañá, non temos que buscar nin a fenda, nin os pasadizos. Eses corredores máxicos xa están no currículo. Nós temos 56 contidos
No, isto que eran. Criterios de avaliación de comunicación escrita. E temos 29 de educación literaria. Iso supón un 41% da materia. E unha lingua escrita tamén vou estudar a lingua literaria. Por non falar de que despois temos un bloque de comunicación oral onde vou ter que tratar a literatura de tradición oral. Porque tratar a literatura de tradición oral non é simplemente dicir, mirade, hai adiviñas, hai refráns, hai lendas e hai contos. E aprendelo dunha maneira teórica. Ao revés. A literatura de tradición oral o que temos é que experimentala. Entón, a min dóeme cando a xente di é que teño que facerlle trampas ao currículo. Non. O que temos a sensación de ter que facer trampas ao currículo, porque realmente no noso interior, moitas e moitos de nós seguimos coa idea interiorizada de que o currículo é o que era antes. Pero o currículo non é o que era antes. Mirade a proporción de currículo que hai de lingua oral. Mirade, 43 na ESO e 22 no bacharelato. De acordo? Pero estamos falando de 43 de 208, quero dicir, a cuestión é, nós realmente despois, na nosa organización académica, lle damos o peso que sí que lle está dando o currículo, porque en moitas ocasións falas con compañeros e compañeros que se queixan de que non poden facer algo que o currículo sí que lles permite facer. Creo que moitos dos centros estamos indo por detrás do currículo nese sentido. E toda esta temporada, co dos estándares, a xente como que perdía un pouco o norte. Pero o que temos que mirar é que temos que ensinar. Entón, imos ver se... agora vou cambiar. Está compartendo... de ter o uso compartido. Hai algo máis? Hai que ter en conta o tema das posibles baixas, como se van cubrir, se as sustitucións continúan sendo por especialidades, será moi fácil que se cubran con persoal non competente para o ámbito en cuestión. Sí, efectivamente. O peor aínda que os ámbitos acaben lle metendo os interinos cando os titulares con praza pasan de impartiros. Iso xa é máis difícil, porque na legislación o que pon é que os ámbitos deben ser impartidos polo profesorado con praza no centro. É dicir, o normal non é que os ámbitos os dea o profesorado, chamolle flotante, é dicir, os interinos, senón que os ámbitos deben ser impartidos polo profesorado con praza no centro, como é lóxico, dende a miña perspectiva, pero que ademais consta así na legislación. Entón agora vou compartir... Imos ver, agora xa empezamos a ter resultados. Vale. Que é o que estades vendo? Estades vendo as respostas? Si, estamos las vendo. Vense, non se ven moi grandes, pero sí, vense. Espera, agora aumentamos. Si, distínguense os queixiños. A ver. Perfecto. Agora vedlo. Ben. Ben, entón agora imos ir analizando de que maneira nós, para ter unha proporcionalidade que realmente, primeiro, habría que ver se nos parece ben ou mal esta proporción que establece o currículo. Primando 3 bloques fronte aos outros 2, podemos estar de acordo ou non estalo. Pero en todo caso, o que sí que pon a legislación actual é que nin a orde que a orde dos bloques non é determinante para a docencia, nin tampouco establece o peso de cada bloque. É dicir, nós podemos establecer uns criterios de avaliación que lle dean a volta a esa proporción inicial que aparece no currículo, sempre e cando nos avaliemos todo o que temos que avaliar. Por iso que non hai que facer trampas. O que temos é que ser sinceros na programación. Eu sempre digo, a programación debe de responder
o que realmente queremos facer. Está ben, bueno, eu creo que é positivo que a xente, ao 92%, teña en conta a secuenciación trimestral para a súa práctica docente. Moi ben, aí imos moi ben. Agora, se non tes a xefatura de departamento, como se leva a cabo a decisión de como secuenciar as ensinanzas na programación? E vemos que na maioría dos casos, nun 41,9, case, que é unha proporción bastante alta, decide o profesorado de cada nivel como quere facela. Para min iso é o ideal. É dicir, que dentro do profesorado do nivel nos poñamos de acordo en como facer esa secuenciación didáctica. Pareceme bastante alto que decida só a xefatura de departamento un 16,3% a estas alturas e, bueno, se as suxestións é que facemos suxestións e son aceptadas, estaríamos falando tamén como se fose dun 41,9, non? Estaríamos yo sumando. Non nos pon un número, non sei canto será, un 2,3%. Bueno, pois o profesorado fai o que lle peta. Para min, esa non é unha situación positiva. Teño compañeros que consideran que iso é o ideal, que estar en centros onde che deixan facer o que che peta. Eu considero que iso non é bo porque cando todo o mundo fai o que lle peta, hai grupos nos que quen sae prexudicado é o alumnado. Entón, eu iso sí que non o vexo moi correcto. E a partir de agora sí que xa podemos ir relacionando coa tabla. Influe na túa organización didáctica a orde dos bloques de contido do currículo? Non na metade, pero sí en unha porcentaxe moi alta e, bueno, quen descoñeza as ordes dos bloques do contido do currículo, ese 9,3%, a ver, non sei como se pode programar sen coñecer o currículo. E a orde dos... É dicir, veñen por orde. De acordo? Este 37,2% demostra que o feito de que, aínda que se diga de maneira expresa na legislación que non ten nada que ver a orde na que aparecen os bloques co que logo vai ser a didáctica da materia, na realidade sí que ten que ver. De feito, ese 37,2% demostra que repercute directamente como dende a administración se presenten os bloques para que logo o profesorado nas aulas priorice ou non o ensino dos bloques antes. E iso a quen prexudica? Iso prexudica, neste caso, claramente, o bloque de educación literaria. Por que? O último que aparece. Sinalación que mellor indique a túa opinión. Para min todos os bloques de contido son iguais de importantes. Para min hai un bloque de contido que é o máis importante. Isto canto é? Un 4,7%. Para min hai dous bloques de contido que son fundamentais frente aos outros tres. E nunca pensei neste tema. Ben, nunca pensei neste tema. Ben, diríxome, en primeiro lugar, a xente que nunca pensou nese tema. É moi importante que ti, non sei, pode ser que sexa xente a mellor que non traballou, ou que xente que xa está en activo e non pensou nese tema. É fundamental que ti, non sei, é como se dis, bueno, pois eu vou facer moble, pero nunca pensei que parte do moble vai ser máis importante. É dicir, é importante saber se hai unhas partes da materia que ti consideras que son máis importantes para o alumnado, porque terás que dedicarlles máis tempo e terás que incidir máis nelas. O feito de que todos os bloques de contidos se consideren igual de importantes, para min é preocupante. Para min é moi preocupante, polo seguinte: eu non podo entender que como profesores dunha lingua viva, para nós sexa igual de importante que o alumnado desenvolva a súa competencia en lingua oral
que desenvolva os seus coñecementos de funcionamento da lingua. E para min iso é moi grave, e non é que ir aquí botándolle bronca a ninguén, pero que o problema é que despois iso é o que reverte nos criterios de avaliación, é o que permite que despois resulta que sexa igual de importante para nós que coñezan a gramática que falen, que coñezan a historia da literatura que falen, ou que coñezan a sociolingüística a que falen. Para min, por exemplo, fronte a falar, non hai ningún bloque da materia que sexa tan importante. Para min. Porque é que se non sabemos falar, de que estamos de que onde xa caeu, xa se derrubou a materia. De que vale que eu teña un alumno de bacharelato que resulta que lle van a certificar un CELGA 4 que non sabe falar en galego? De que vale? Realmente podemos aprobarlle a materia a alguén que non sabe falar? O problema é que lle estamos aprobando a materia a xente que non sabe falar. Esa é unha responsabilidade exclusivamente nosa. Exclusivamente é unha responsabilidade do profesorado de lingua e literatura galega. Neste sentido, para min, este é un problema moi importante que está tendo a nosa materia neste momento. É dicir, non podemos estar aprobándolle a materia de lingua a xente que non sabe falar. Pero antes diso, ven outra parte, que o que non podemos facer é estar dando clases de lingua sen ensinar a falar. Claro. A cuestión non é que eu chegue xuño ou chegue setembro e exixa que se fale. A cuestión é que eu, cando deseño a miña programación, cando deseño os meus trimestres, que parte ocupa falar? Cal é o bloque máis importante da materia? Vexo que estades todos de acordo conmigo, que hai un 60% que non estades de acordo. Que para vos o bloque máis importante da materia é a comunicación escrita. Logo xa, bueno, pois vai variando, funcionamento da lingua. Funcionamento da lingua canto ten? Un 2,3%. Mirade. Iso demostra que as persoas que estamos aquí non somos representativas do conxunto do profesorado de lingua galega. Porque na inmensa maioría dos centros, na porcentaxe dos criterios de avaliación, o que máis peso ten é o apartado de funcionamento da lingua. Nas probas extraordinarias de setembro, o que máis peso ten é o funcionamento da lingua. Acentúa, pronomes, léxico. E que porcentaxe ten na túa calificación o bloque de materia que consideras máis importante? Ni idea, porque nós as porcentaxes as facemos por instrumentos de avaliación. Ben, este é outro problema moi grave que estamos tendo na materia. Bueno, este problema é na nosa materia en todas as materias, que logo traballamos, en vez de traballar atendendo o que ensinamos e o que temos que avaliar independentemente do instrumento de avaliación, seguimos operando coa óptica de que quen marca os criterios de avaliación son os instrumentos de avaliación. Fundamentalmente, cos instrumentos de avaliación referímonos, por exemplo, a exames escritos na maioría dos casos. Entón, de todas maneiras, chámame a atención que haxa unha porcentaxe, que haxa persoas nas que un bloque teña máis do 50% do valor da materia. Iso non é en absoluto proporcional ao que nos dio o currículo. Está completamente fora da proporción que nos dio o currículo. Dadesvos conta? Non fai falta máis que mirar. Que proporción... Na maioría dos casos ten na lingua oral entre un 15 e un 25%. Entre un 15 e un 25%. Dende logo, darlle a lingua oral menos dun 20 non é nin sequera respetar
unha división entre 5 dos bloques, xa partindo de que todos os bloques vayan ao mesmo, non? Que porcentaxe ten a actual cualificación a lingua escrita? Fixádevos a diferenza do pastel. Fixádevos a diferenza do pastel. A lingua escrita non hai ninguén que lle dea un 10%. Pero, en cambio, a lingua oral, sí, hai un 7% que lle dá un 10%. O funcionamento da lingua? Raro, un 9,3. É dicir, a proporcionalidade ten que estar no que nós consideramos importante da materia. Bueno, a sociolingüística xa, claro, un 21 dalle un 10%. E digo eu, como lle podemos dar un 10% á sociolingüística nunha lingua non normalizada? Se o traballo coas actitudes lingüísticas é o máis importante que podemos facer para que o galego medre. Ai, perdade, é que agora me acaba de vir unha sensación de que estou aquí na hora da sexta dándovos a bronca, pero sí que creo que é moi importante que como colectivo reflexionemos sobre estas cuestións. A literatura, mirade, hai profesorado que a literatura lle dá un 10%. Claro, por iso despois non quitamos lectores, por iso despois non quitamos autoras e autores. É dicir, para colleitar hai que sementar. E a creación literaria seméntase na materia de lingua e literatura. Aínda que poida haber doutras, pero fundamentalmente porque o seu instrumento é a palabra. Para ti, cal é volvemos ao de, para mí esa maioría, todos os bloques son iguales de importantes. Para min iso é, de verdade, por suposto, respetando todas as vosas opinións, que na materia de lingua galega que poidades considerar que os bloques son iguais de importantes, para min é un erro de raíz. Un erro de raíz. Pero non xa porque sexa galego, pero que eu use dese castelán, para min tamén sería un erro de raíz pensar que todos os bloques son igual de importantes. Ao final do curso, que che queda acendar? Podes seleccionar a todas as oracións. Un pouco de todo, porque vou polo libro. Parte da literatura, parte da gramática. Eu dou sempre todo o programa. Carai, isto sí que eu nunca son capaz. Pero mirad, isto sí que realmente, mirade, o que che queda por dar é onde dis realmente o que valoras pouco. A xente que lle queda un pouco de todo porque vai polo libro, que lle vai quedar? Vanlle quedar os últimos temas. E, por exemplo, onde se traballa o cómic? Nos últimos temas. Pilar, temos aí 4 minutiños de graza porque non hai ningunha pregunta por aí, pero xa é roubándolle a Patricia e as compañeiras e o compañeiro que van intervir 2 minutos. Nada, mirade, eu o que... Nada. Paso vos a presentación para que poidades os resultados para que os poidades compartir cos compañeiros. Bueno, vedes que a última... son as últimas dúas preguntas. Tes unha listaxe propia dos teus obxectivos con cada grupo de alumnado. Estas persoas que podedes que atedes e que nunca vos molestastes en escribila, eu creo que é fundamental que a escribamos para ter claro o que pretendemos, para que non perdamos de vista os nosos obxectivos. É dicir, nós temos que mirar dunha maneira crítica o currículum, non temos que saltar o currículum, pero que a lei nos dá liberdade de ser nós os que decidamos que priorizamos. Non é todo igual de importante. Pensade se vos dividen o curso a metade e non poidesedes dar todo, que daríades? Se vos dixesen, non, mira, só tes un mes, pero tens que dicir, non podes dar un pouco de todo, con que te quedas? Pois iso é o que é importante para ti. Iso telo que priorizar.
É moi importante que cando deseñemos o novo curso, porque este curso xa está vendido, cando deseñes o teu novo curso, reflexiones como profesional docente especialista na túa materia de que é o verdadeiramente importante dentro do currículo. E a iso dalle máis importancia en tempo e en cualificación. E logo, algo moi importante que era que sentes cando rematas o curso. E vedes que temos un abano moi amplo de posibilidades, estamos moi repartidos, e só un 16% sente satisfacción polo traballo ben feito. E creo que decidir, facer esa listaxe e logo educar tendo en conta esa listaxe vai facer que aumente o grau, lóxicamente, de satisfacción despois co traballo feito. Moitísimas grazas, non roubo máis tempo. Moitas grazas por convidarme a estas 30 xornadas que personalmente me fai moita ilusión. Nada, non roubas nada, dicirche que quedan por aí as mensaxes de Sonia López, que di que efectivamente concordaba contigo coa lingua oral, Xoan Carlos Gulías, o que nos comentaba é por que na ASABAU non a teñen en conta? E Lara facía referencia a que é certo que a literatura contemporánea e o seu vínculo con outras artes sempre é a grande marxinada, nunca dá tempo para iso. Ana Belén Crespo tamén dicía que a importancia dos bloques ás veces non é como que sexan igual de importantes, senón cal é o menos importante, que é o máis difícil. E para nada que das a bronca, estás a defender o que sempre pensei, decía María do Pilar Cordeiro, e probablemente dirían tamén outras persoas e compañeiras. Entón, pois nada, moitas grazas, Pilar, unha vez máis, por atender sempre a nosa chamada, dende a Cigansino e dende a SPG, e xa damos paso... Son inciso. Mirade moito as redes sociais que están saindo moi boas compañeras e compañeiros, aí falaban pola mañá de Nair, que non barrín para casa. Por favor, colaborade con Aulas Galegas, que hai aí profesorado de lingua querendo quitar cousas chulas. Grazas. Pois nada, grazas a ti, Pilar, e xa